O sábado, 22 de marzo, Santiago de Compostela acolleu a 11ª xornada interdiocesana de Pastoral Penitenciaria de Galicia no emblemático mosteiro de San Martín Pinario. Baixo o lema Unha xustiza penitenciaria ao servizo da reinserción, o evento puxo de relevo a importancia da reintegración social no contexto penitenciario. A esta xornada asistiron o arcebispo de Santiago de Compostela, Monseñor Francisco Prieto Fernández, obispo de Mondoñedo Ferrol e representante da Pastoral Penitenciaria da provincia eclesiástica, Monseñor Fernando García Cadiñanos, obispo de Lugo, Monseñor Alfonso Carrasco, o equipo de delegados e capeláns e Pastoral Penitenciaria das dioceses de Galicia, así como un gran número de asistentes, entre os que se atopaban persoas privadas de liberdade, gozando dunha saída programada, traballadores de institucións penitenciarias, representantes do terceiro sector e voluntarios. Monseñor Alfonso Carrasco reflexionou sobre o xubileo como un tempo de perdón e vincúlao coa pastoral penitenciaria, destacando a esperanza dun pai que agarda e coida de todos, independentemente da súa situación. Na parte central da xornada, Manuela Carmena, presentada como defensora da xustiza e os dereitos humanos, compartiu a súa experiencia na reinserción social a través de iniciativas como Zapatelas. Abogou por humanizar o castigo inspirándose en Concepción Arenal e criticou a despersonalización do sistema penal. Propuxo unha xustiza máis humana baseada na empatía e no diálogo, cuestionando a formación xudicial daquel momento, a falta de respeto no trato aos detidos e a invisibilidade das vítimas nos procesos. Recoñeceu as fortalezas do sistema penitenciario español, pero insistiu na importancia do control xudicial e do diálogo entre a xudicatura e a administración penitenciaria. Xa pola tarde, un panel de expertos debateu sobre o dereito penitenciario, moderado por José Videla. Abordouse a evolución do sistema, destacando a incorporación de tecnoloxía, pero tamén se criticou a opacidade e a falta de legalidade no sistema normativo. Sinalouse a problemática dos internos estranxeiros e a necesidade dunha lexislación pausada e reflexiva. Cuestionouse a efectividade da resocialización debido á falta de recursos e á prioridade da seguridade, xerando un debate sobre a prisión permanente revisable e a súa incompatibilidade coa reinserción. Os participantes coincidiron na complexidade do sistema, na necesidade de equilibrar seguridade e resocialización e na importancia de abordar as problemáticas sociais subxacentes. Gracias a Pastoral Penitenciaria de Galicia. Lo agradezco muchísimo. Lo agradezco porque es para mí muy importante sentirme acogida y a su vez saber que de quien me siento acogida no siento más que envidia, porque es una organización maravillosa y me parece estupendo lo que significa la Pastoral Penitenciaria gallega. Gracias por vuestro trabajo y encantada de que me seduzcáis para estar siempre con vosotros.